storytelling do meu primeiro lugar. A verdade é que os días previos estaba super nerviosa. Cheguei o venres pola mañá xa, estivemos vendo algunhas cousiñas xa do programa, logo fun comer con parte do equipo. A verdade é que teño que dicir que o lugar ten un equipo maravilloso, como que me fixeron sentir xa unha parte máis deles, do equipo. Nada, estivemos de risas toda a comida. Despois de comer, fun po meu camerino e estiven pois estudando, anotando as miñas cousas nas tarxetas que logo levaba. Despois pois estivemos toda a tarde con ensaios xerais, cos artistas, con recanteiros, cos posibles sucesores de Galloso. Estiven poñéndome guapa en maquillaxe, no salón de peiteado, e cando me quixen dar conta, xa casi era a hora de comezar. Quero contarvos que cando comecei, todos eses nervios que tiven durante días foi empezar, programa, cabeceira, música, tal, luar, hola, boas noites, Galicia, e quedei relaxadísima, como estou agora mesmo. Tamén vos quería contar que, despois de xa levar un pouquiño de programa, dixéronme uns señores que había ali ao lado nunha mesa, dixéronme, estalo facendo moi ben, eu, ai, grazas. É o máis importante. Galloso chamoume o xoves e escribiume o venres antes do programa e despois do programa, así que Galloso, queremoste moito. Agora teño que coller este ritmo todas as semanas, porque volve ser venres, volvemos ter loar, así que vémonos este venres a partir das 10 da noite. Ala, chao!